Entre bancos de neu adentrámonos nas ladeiras deste monte oculto na parroquia de Aldosende, no concello de Paradela. O alto deste miradoiro de Aldosende podemos desfrutar dunha espectacular panorámica deste municipio bañado pola Ribeira Sacra. A súa dereita queda o áspero monte da Trapa, en cuxas faldas podemos apreciar bons exemplos da riqueza vinícola destas terras. E a marxe esquerda, o irmán do outro lado do río, Porto Mariño. As augas do Miño dominan esta paisaxe. Un río que durante séculos aliviou a fame destas terras se exerceu como vínculo entre os distintos povos os que bañan. Preto dun quilómetro de senda entre a arboreda típica do lugar sepáranos deste fermoso miradoiro de Aldosende. Miradoiro que nos achegará os encantos desta paisaxe, entre vieiros accidentados polo que tantas veces transitaron os seus habitantes, cargados dos prezados bens obtidos das augas e das súas ribeiras.